O Rotogal visita o domingo a cancha do Gijón Volei, onde os boreses buscarán sumar a súa segunda vitoria na Superliga 2. O voleibol non para parada esta terceira xornada na Cachada, xa que Rotogal Boiro disputará o seu segundo encontro seguido lonxe da casa. A pasada xornada, o conxunto adestrado por Adrián Alves fíxose coa primeira vitoria do curso ante o Extremadura Grupo Laura Otero por 2-3. En esta nova xornada, quérese seguir o mesmo camiño na casa do Jovellanos Gijón Volei, encontro que os boirenses afrontan con confianza. Vamos recuperando xente de a pouquiño, o equipo na última xornada, a verdade que viaxamos con moitas dificultades, sempre gañar, sobre todo cando estás con dificultades, penso que a semana se afronta máis fácil, o equipo colle confianza, e entón pues, eu penso que estamos indo hacia arriba. Sobre todo pola maneira que como se produxo, non? Porque ao final viaxábamos con moitas baixas, con xente tocada, houve xente que forzou para xogar, incluso xente que xogou fora do seu rol específico dentro da cancha. A verdad que moi contentos por como se produxo, un partido moi apertado, evidentemente, como non pode ser de outra forma fora da casa. A verdad que lle sentou moi ben ao equipo. O Boiro proporá un partido acorde ao preparado nesta semana de adestramentos e buscarán sacar forza das súas virtudes para sumar un novo triunfo. Penso que pasa polo que nos fagamos. Insisto, nos estamos recuperando xente, creo que cando teñamos o equipo completo vamos ser un equipo moi difícil de gañar, porque facemos moitas cousas ben. Entón, eu céntrome basicamente no que ten que facer o noso equipo e que sexan os demais que se preocupen. Un Rotogal que xornada a xornada vai compactando as súas pezas que sobre a cancha mosan cada día unha mellor versión. Sí, desde logo, tivemos unha pretemporada un poquinho atípica, os fichaxes estranxeiros chegaron un poquinho tarde, están collendo o ritmo, probablemente con Renato este fin de semana ainda non podamos contar por temas de forma física. Sebastián sí que xa está mellor, entón, o obxectivo ahora mismo é intentar ter a plantilla completa e poder desempeñar un alto nivel con todos os xogadores sobre a pista. Os boirenses afrontan esta campaña na División de Prata do Volei Nacional coa ilusión de pelexar polos primeiros postos da clasificación. Eu penso que as expectativas teñen que ser as máximas. Evidentemente, nós sabemos que temos un equipo moi xoven, hai rapaces de 16, 17, 18 anos, pero a verdad que sabemos que nas categorías inferiores moitos deles foron internacionais. Eu estou seguro, eu vino xogar en alto nivel, incluso o ano pasado en Superliga, e se conseguimos unificar o equipo, os conceptos do xogo, vamos a ser un equipo moi difícil de batir, e seguro a final de ano podemos estar pelexando polos postos de ascenso. E tamén cun obxectivo fora do deportivo, a procura de sumar máis patrocinadores. Un deporte minoritario como é o voleibol sempre costa darlle visibilidade nas empresas. A verdad é que nos estamos moi agradecidos coas empresas que colaboran con nós, con Rotogal, con Cobre San Rafael, con Gealsa. Estamos permanentemente en búsqueda de colaboradores porque si xa a situación social que hai é complicada, pois evidentemente en un deporte tan minoritario como é o volei en España, pois a pelexa é moito máis dura, se cabe. Este domingo ás 12 da mañá, o Boiro Voleibol, que é oitavo no Grupo A, terá a súa terceira proba da campaña na Superliga 2. Medirase o Jovellanos Gijón Volei no pabillón de Deportes La Arena.